paro é un dos principais problemas que temos na nosa sociedade, é unha casi unha obviedade. Nun marco de crise como a que estamos a padecer, as consecuencias sociais son cada día peores para a maioría social, e o paro, desde logo, é unha expresión desas dificultades, os problemas que ten a nosa sociedade. Dende o punto de vista do Bloque Nacionalista Galego, é evidente que a acción combinada de dous gobernos, do Goberno Central e do Goberno da Xunta, no caso do noso país, nos están levando a unha situación que nos vimos calificando de emerxencia nacional. É unha evidencia que o paro aumenta, a emigración de miles de xóvenes sigue a producirse e aínda por riba perdemos poboación, non? Polo tanto, eu creo que despois de casi dous anos de crise económica, é hora de volver a decir que é necesaria unha alternativa diferente para poder empezar a sair desta crise económica. É necesario, de logo, por suposto, democracia, é necesario autogoberno, maior soberanía para poder tomar decisións tamén no campo económico en Galiza, e, dende logo, é necesario un cambio radical desta política económica, a política económica que están, desde logo, mandando facer a gran banca, as grandes corporacións, a propia Unión Europea, e que tanto o Goberno Central como o Goberno da Xunta aceptan cual se tratase de algo inevitable, non? O paro, polo tanto, para nós non é unha maldición bíblica, é a consecuencia destas políticas, e, dende logo, para acabar co paro, hai que empezar acabando coas políticas que o provocan, coas políticas que practican o Goberno Central e o Goberno da Xunta. Canta xente sen traballo.